par de puntos para poder abrir ou continuar este debate sobre o local e o global, en concreto sobre o contexto da edición. Creo que nos enfrontamos a un momento tremendamente complexo no mundo da edición, porque xa non hai un único formato ni un único material. A inmaterialidade dos posibles formatos crean ou abren un abán tremendo de posibilidades. Creo que iso é interesante para nós, porque nos permiten investigar e partir deste punto interesante no que estamos, en donde, si efectivamente é, cicais, o material máis global de todos os que nos podemos enfrentar á hora de diseñar unha gráfica, porque a rede é precisamente o global por excelencia. Como competir ou como facer ou como variar unhas ferramentas que, por un lado, nos están uniformando, porque todos estamos utilizando os mesmos materiais, tanto sea aquí en Galicia como en Alemania ou en Estados Unidos, e temos que resolver unha serie de problemas que non son a mellor tan globais. Entón, eu creo que temos que aproveitar estas ferramentas, temos que traballar con elas, obviamente, e temos que investigar no campo que nos toca. Eu creo que hai que ser un pouco, ou polo menos ese punto que abrindo ou continuando o debate que plantexou Marcos, este momento hai que ser quizá un pouco artesán con unhas ferramentas das máis actuais. Con esa mezcla é onde nos podemos xogar e onde podemos ter moitas posibilidades. Se pode facer como un listado de pros e contras da edición en papel e da edición en internet, online. Eu fixen unha serie de preguntas a un grupo, a amigos ou xente, colegas de diseñadores, editores, cuestionando cales eran as ventaxas ou que posibilidades. Salían cousas moi interesantes. O interés por estes novos medios e a pérdida da sensibilidade do papel. Co cal eu creo que o equilibrio, este punto no que se están facendo moitas publicacións, hai un dato, por exemplo, a nivel máis internacional, como que na Feira do Libro de Frankfurt se presentan cada ano 400.000 títulos novos, pero moi poucos desas publicacións están ben diseñadas. Eso fai plantexar a necesidade de, por un lado, cada vez que se edita un libro, cada vez podemos cuestionar máis como se vai editar. Por outro lado, a capacidade que nos brinda as novas tecnoloxías, bueno, xa non tan novas, as tecnoloxías coas que traballamos habitualmente, permiten precisamente orientar ao cliente de cal vai a ser a mellor solución para un problema concreto. Cada día nos estamos atopando unhas novas historias con unha forma diferente que temos que contar. Eu creo que cada vez tamén esta posición de que somos ao mesmo tempo creadores e usuarios nos permiten evolucionar e pensar en outros lugares. Eu creo que xa estamos aí, e Galicia e aquí diseñando estamos na mesma canle. Como conseguimos que dende aquí tamén se fagan traballos importantes? Eu creo que plataformas como DAG e esta exposición fan un pouco a proba de que estamos aquí e que aquí alá cada vez é máis corto, non, o camiño. Unha disciplina que xa non é tan nova como pareza, porque xa casi ten 20 anos, pero que quizás os diseñadores gráficos se nos atrancou un pouco, sobre todo ao principio, entender realmente de que vai eso de internet.
porque, bueno, é un novo medio que está evolucionando constantemente, está sempre reinventándose, cada ano sale, bueno, cada ano non, cada semana sale unha cousa nova, e digamos que é un pouco complicado estar sempre enterado de todo o que pasa aí, non? Porque se, por exemplo, fago un exemplo, se a min, por exemplo, me encargasen diseñar un libro, pois tería que saber de papeles, por exemplo, que tipo de papeles hai, estucados, mates, brillos, grosores, colores, tamaños, de todo. Tería que saber de tintas, pois as tintas cuatricomía, tintas especiais, barnices, tintas metálicas, tería que saber de encuadernación, tería que saber de todo un pouco do que é o apartado técnico, e despois, sabendo un pouco todo eso, xa eso influe un pouco ou bastante en como vou a diseñar despois eu ese libro. Os diseñadores gráficos trataron tradicionalmente o diseño web como dunha maneira un pouco máis superficial. Por un lado estaban os diseñadores, que eran os que diseñaban o apartado, a apariencia física da web, e despois, por outro lado, estaban a xente que realmente era a que facía a web. Entonces, claro, na miña opinión, se un diseñador non sabe de que está feito iso que deseña, de como está feito, pois realmente ten un problema bastante grande. E o exemplo que puxen foi de deseño dun libro, pero en deseño industrial, por exemplo, tes que saber de todo tipo de materiais, de técnicas de fabricación, etcétera, etcétera. Bueno, afortunadamente agora estáse perdendo, está vindo xente, sobre todo xente nova, que está enterada un pouco máis de que é o que pasa detrás do seu navegador, pero a min gústame moito, eu sempre fui así un pouco fan de un diseñador que seguro que moitos de vos conocedes, chamase John Maeda. E John Maeda tiña unha visión do diseñador gráfico bastante molona, bastante moderna. El decía que o ordenador en realidad non é unha ferramenta que sustitúa as anteriores ferramentas que había antes, como pode ser o pincel ou o lápiz, senón que o ordenador é unha ferramenta con características propias. Non está para sustituir a nada anterior, senón que realmente ten moitas máis posibilidades das que pensamos. O sea, un ordenador pode facer moito máis do que che permite facer un software que teñas instalado, sea Photoshop, Illustrator ou eso. Entonces, el decía que o diseñador do siglo XXI debería coñecer moito máis esa ferramenta, coñecela a fondo e saber sacarlle máis partido do que realmente lle saca. Por exemplo, eu tamén, unha das cousas que sempre me gustou moito, seguramente Bruce Mau, outro diseñador bastante famoso, sacou un manifesto incompleto, e entre os mandamentos todos que tiña aí, había un que sempre me gustou, foi o meu favorito, que era aquelo de construi as túas propias ferramentas. Realmente eu creo que ese é o mellor consello que se lle pode dar a un diseñador. A hora de construir a ferramenta, estás tamén tendo en conta moitas máis cousas que non terías se ti usas unha ferramenta xa construída. O sea, digamos que o proceso de deseño é moito máis profundo, e, bueno, eu mezclando un pouco eses dous conceptos de Maeda e Bruce Mau, da tecnoloxía e as ferramentas, sí creo que eso é un pouco a base do que debería ser un diseñador web. Debería ser alguén que realmente entenda que Internet non é só a apariencia, senón que ten moitas máis dimensións. Hai unha dimensión interactiva, hai unha dimensión que non se ve, que é semántica, simplemente eso, decir que non sei se hai aquí moita xente que sexa diseñadora web ou que queira selo, pero no caso de Gabela, pois decirlle eso, que se meta a fondo e que intente entender a web desde o profundo de todo.